importante para nós do concerto. Bueno, todos son importantes, pero xa presentamos a unha parte da nosa banda. Como vedes, son dous, pero sonan como a 100. Presentamos a Isaac Palacín, pero, fai nada, sacamos un disco que se chama Diluvio, que é moi bonito. Aí está! Facede como ese home e compradeo. Con fame de diluvio. Fame de diluvio. Fame de diluvio. Moi ben, iso é! E fixemos este disco Diluvio con moitísimo cariño durante 2 anos. E esta persoa, a outra persoa que toca canda nós, fixo con todo cariño tamén, con nós, pouquiño a pouco, cociñando aí, con pouquiño a pouco, con moito estrés. Pouquiño pouco con moito estrés, porque a mí eso non me cabe. Pouquiño a pouco e con moito estrés. Créeme que son válidas as dúas cousas. Así que queremos que lle des un forte aplauso, porque sin él isto non sería posible, de verdade. Un aplauso moi grande para Iago Pico! Bueno, si facemos eso con Iago tamén podemos por Isaac. Bullying aquí no, Isaac! Espera, Isabela. No, ainda non toca ahora. Nada, Isabela non sigue o protocolo. Sempre decimos que nós os 5 somos os que damos a cara, pero se no noso equipo non seríamos ninguén e non poderíamos estar aquí arriba. Entonces, queremos que lle des un aplauso moi forte a toda a nosa equipa como se merece. E para eso, Isabela, ahora sí, porque hoxe está perdida, vai me dar flow. Veña, Isabela, dáselo. Eso é, un aplauso moi forte para Eski Oso. As chicas do Merchan, as chicas do Poder, as dos cartos. Un aplauso para Diana e Laura. Unha persoa que nos leva a todos os sitios e vai moitísimas cousas máis. Ele é Quique. Un aplauso ahora para outra persoa que sempre ven cando a nós, que fai moitos anos, e ele é Cuquito. Cuquito. Un aplauso para Cuquito. Ahora veo unha persoa tamén moi importante que nos fai os monitores, o que escoitamos por aquí. Así que un aplauso moi forte para Josiño, la Mamba Negra. Un aplauso para Josiño. E ahora, por último, pero non menos importante, unha persoa que sempre ten a súa sonrisa na cara, porque él é Cara! Un aplauso para Cara! Cara! de son, vale? Alá atrás, por si non os bichedes, vale? Moitísimas gracias a todos e a todas. Tamén queremos darlle as gracias a estas dúas mulleres que levan signando mitad do concerto e a outra mitad a outra. Moitísimas gracias e a verdade é que
teñen moitísimo mérito. Hai uns chalecos por aí para que poidan as persoas que non poden escoitar poidan sentir as súas vibracións, así que eso é super importante. Gracias a Asociación Acopros por esas mochilas vibratorias. Muchísimas gracias ao festival por contratarnos y no somos Aira, Olaya e Isabela. Agora que ven a noite, non sabe día, a aventura vem pro amor, que se acaba o día,
masajadoras. Se canto, dime que canto. Se lloro, dime que lloro. Puñal de oro me trae a secar. Soy de bajos dos. Anclara de ese lugar, donde a cara no hay que dar, hombre. Pero una tunda que sale a que más bailar. Que a gente siga falando, que a gente siga falando. Pouco a pouco vou collendo todo o que fui sementando. Ai la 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 la, ai la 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 la, nesta terra non manda de pouco. Ai la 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 la, ai la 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 la, nesta terra non manda de pouco. Ai la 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 la, ai la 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 la, nesta terra non manda de pouco. Ai la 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 la, ai la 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 la, nesta terra non manda de pouco. Como presta pa cerveira, como presta pa cerveira. Os inxenos poderosos non mandan na miña leira, non mandan na miña leira. Os inxenos poderosos non mandan na miña leira. Fulanai que me pariu, fulanai que me criou. Polos que creron en mí, xuro daqui non me vou, xuro daqui non me vou. Polos que creron en mí. Seja miña fouce seja, seja miña fouce en toda a miña terra. Seja miña fouce seja, seja miña fouce en toda a miña terra. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda de pouco. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda de. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda de pouco. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda de pouco. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda de pouco. Ai la la la, ai la la la, nesta terra non manda, nesta terra non manda de pouco. Moitísimas grazas, Coruña. Marchamos. Podedes pedir a outra. Ata sempre. Non sabedes o emocionante que para nós poder estar aquí diante de tanta xente, diante da xente da nosa terra, de verdade. Somos moi conscientes de que se cada un e se cada unha de vós non somos ninguén, sodes o 90% das tanxugueiras. De verdade, gracias por tanto amor, polo apoio, por seguirnos. Grazas a vos estamos cumplindo un soño e esperamos poder vos ter o noso carón durante moitísimos anos máis. Moitas gracias. Coruña mola que te cagas, a xente da Coruña mola moitísimo, así que moitas gracias. Vamos a encender as linternas para cantarlle esta canción a muerdo e así vemos ata onde chega a xente do fondo. Moitísimas grazas, isto vai para vos. Llegadas hasta aquí, sabemos que ya nada es imposible y queda aquel dolor, solo quedaron cicatrices. Cambia todo lo que toca, como nos cambia el viento cuando sopla. Cambia el fondo y la forma, cambia todo. Déjalo que cambie, que cambie lo que cambie.
cultura, viñemos para quedar.